Saúdos, sexan benvidas e benvidos ao mundo do fútbol unha vez máis en Estrada Televisión. Hoxe xornada 21 da Liga en Regional Preferente no Grupo Sur. O partido que enfrontará o Club Deportivo Estradense, que ven de saltar o terreo de xogo neste campo de Baltar diante do equipo local, o Portonovo, un equipo complicado que ademais está medrando en canto a súa habilidade e por suposto tamén a súa clasificación, e polo tanto tamén un partido que complica e moito ao propio Club Deportivo Estradense e que tentan os xogadores esta semana. Foi semana de reflexión, de levantar a moral e ao mesmo tempo tamén as súas cabezas centralas no que é o sí ou sí, o permanente sí ou sí esta tempada do Club Deportivo Estradense. Precisamente por parte do Club Deportivo Estradense, Makelele volve a estar no 11 titular na portería. Peiteado terá o número 2, o número 3 para Nando, o número 4 para Moedo, o 5 para Guti, o 6 para Iván, o 7 para Marcos, o 8 para Manuti, o 9 para Julián, o 10 para José Ramón e o 11 para Unai. Cando salta o equipo do Portonovo, co número 12 xunto a Javier Oreiro no banquillo está Vicente, o 13 é para Toledo, o 14 para Hugo, o 15 para Fafú e o 16 para Pepe Rico. Saluda tamén o Portonovo con esa camisola arlequinada en azul e branco, e salta tamén o trío arbitral. Concretamente, o árbitro do partido será Dieguez Novoa, do Colexio de Ourense, auxiliado por Álvarez Prada e por Fernández Rodríguez. Por parte do Portonovo, o número 13 o porteiro é Solla, o número 21 Tenofiti, o número 17 Tinaya, o número 18 Segura, o número 5 César, o 6 é para Nacho, o número 14 para Manu, o número 4, perdón, para Manu, o número 8 para Comesaña, o número 9 para Turo, o 16 para Ero e o número 12 para Óscar Guimarães. O número 3 para Úbeda, o número 1 para Andro, o número 4 para Alfonso, o número 10 para Pablo e o número 11 para Diego Cebreiro, que estarán no banquillo xunto ao adestrador José María Rial. O partido que vai a comenzar, o colexiado que xa marcou a chamada protocolaria os equipos para achegarse ata o centro do campo, e xogará o Club Deportivo Estradense a nosa dereita con camisola vermella, pantalón blanco, habitual indumentaria do Club Deportivo Estradense. A nosa esquerda, a esquerda das pantallas, xogará nesta primeira metade o Portonovo Sociedade Deportiva con esa camisola que están vendo xa tamén vostedes, de cor azul e branco en forma arlequinada. Por lo tanto, todo preparado para arrancar, e xa saben ademais que este partido, como todos os do Club Deportivo Estradense, chegan ás súas casas por xentileza de Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada, e pola Concellería de Deportes do Concello Estradense. E tamén xa saben que a partir precisamente de mañá poderán visitar, se xo desexan, con toda a calma do mundo o partido na nosa páxina web de Estrada Televisión. Arrancou os primeiros 45 e polo tanto sacou o equipo de Portonovo xa o primeiro balón directamente fora para saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Na banda zurda, precisamente ese home Nando o que hoxe ocupa a posición de lateral zurdo, Fafú, que xa se está recuperando tamén da última incidente da lesión que tiña, está no banquillo xunto a Javier Oreiro, pero dificilmente penso que pode saltar no partido de hoxe. A lo menos falábamos con el antes de arrancar o encontro, o certo é que o lateral do Club Deportivo Estradense tiña problemas. Atención ao centro, non chegou a centrar, pegoulle ao aire nesa pelota que ia perfecta para intentar buscar o centro duro, pegoulle quizá por un mal bote do balón ao aire e mandou xa directamente o balón, ou mellor que mandar o balón xa se foi, decía que mandou directamente xa aos seus compañeros a retroceder para buscar a ubicación que xa teñen agora diante do saque de Makelele. O gardameta do Club Deportivo Estradense, Makelele, que a pesar de que non principiou a tempada como o gardameta titular, confiaba Javier Oreiro en Toledo para arrancar esta tempada, pouco a pouco está volvendo a recuperar a titularidade na portería do Club Deportivo Estradense.
Atención a xogada que agora ten moito perigo, un contra un, pode chegar o primeiro gol e chega o primeiro gol do equipo local. Escasamente levábamos 2 minutos, 1 e medio para ser exactos. A xogada tiña moito perigo, perfecta a vaselina e chega o primeiro gol do equipo local. Un gol que obviamente pode sentar como un xarro de auga fría nas memoria, na cabeza do Club Deportivo Estradense. O gol que chegou e que ademais realmente creo que complicou e de que maneira a situación do propio Club Deportivo Estradense. Turo foi, por certo, o home que marcaba ese primeiro gol. Un home que decíanos ademais, antes de empezar o encontro, que ten moitos goles nas súas botas, un home que pelexa permanentemente contra toda a defensa e que ven de demostrar agora mesmo o porqué de esa calificación de home punta e que ten moito olfato de gol na súa bota. Perde, polo tanto, o Club Deportivo Estradense, que agora ten que tentar de remontar o encontro. Julián, que vai na presión, saca a defensa. Guti para o salto. Baixou na Iván, deixou na para Nando. Agora o cambio total de Nando, buscaba e chega a Julián, pero non foi bo o control do dianteiro centro do Club Deportivo Estradense, quizá tamén un pouquiño estorbado polo sol que está pegando de frente sobre a cara dos xogadores do Estradense. E, lóxicamente, aí tiña certo problema o dianteiro que chegaba este ano a disciplina do Estradense, precedido, por certo, tamén de unha longa historia como goleador en distintas categorías. José Ramón está tentando de roubar diante da incorporación que estaban vendo vostedes que estaba facendo Fiti. Marchouse o Coiro a Fiti e, polo tanto, o saque de novo para José Ramón, que recibe agora un codazo e o Coiro sae aínda en lateral. Nando, José Ramón sigue controlar, marchouse ben José Ramón, aguantou Unai facendo a pantalla, ahora quedoulle atrás o Coiro e sacou directamente xa a pelota a defensa local, aínda que volve peiteado a intentar reorganizar. Julián busca o centro, atención a ver se chega Unai, corre o dianteiro do Estradense, cae o chao, non hai nada, levántase o propio Unai e será saque lateral favorable ao equipo local, ao Portonovo. Protestaba Unai diante do auxiliar de Dieguez Novoa, de Fernández Rodríguez. A xogada entendía que houbera falta, pero non o considerou así o propio auxiliar. O balón que pega en Unai e volve de novo a lateral para Portonovo. Fíxense a ubicación que ten agora o Club Deportivo Estradense, tentando de presionar sobre a salida do balón. Peiteado metía a cabeza. Será agora, porque o último en tocar foi un home de Portonovo. De novo lateral para o propio Club Deportivo Estradense e o propio Peiteado, que volve a tentar de reorganizar dende a banda. Iván, que intenta chegar, cortou agora ben a defensa. Atención de novo a saída, volve a correr Turu, sae Makelele e chapa finalmente o gardameta do Club Deportivo Estradense. Amoedo, Iván, Nando, devolve a zona de libres. Atención ao pase, roubou Turu, pode haber de novo peligro, vamos a ver, porque sale tapando Makelele, mete dentro de área o dianteiro de Portonovo e sacou in extremis Iván para axudar a súa defensa. Cada vez que Turo se achega á zona de perigo, créalle moitas complicacións a defensa do Club Deportivo Estradense, que ademais parece que non están con confianza, non están engraxados, están tendo moitos problemas para controlar e ao mesmo tempo para intentar sacar o balón con certo criterio dende a zona defensiva. José Ramón, entre dous homes, non hai falta, dio colexiado, continúa a posición para o Estradense, intenta baixar o propio José Ramón
Era Manuti, o home que saltaba, non José Ramón, e finalmente o Coiro para Nando, en lateral para o Club Deportivo Estradense, que lembremos, perde por 1-0 aquí en Portonovo. Gol prácticamente madrugador, apenas no segundo minuto chegaba xa o gol, e ata o momento estamos xa no 6 e menos para o 7. O equipo de Portonovo está claramente dominando o encontro e xa se achegou con a lo menos perigo por 2 veces máis a portería de Makelele. Un envío de novo a Arias, saltou de cabeza a Ali Amoedo e a falta que sinala o colexiado sobre Ero, falta moi perigosa na frontal da área. Pide as asistencias que saian de banquiño para atender a Ero, que sigue doéndose, e Amoedo, que entende que non houbo tal falta. Eso era o que estaba comentando o colexiado, pero a xogada ten moito perigo e ademais o envío pode ser directo á portería de Makelele. Vaise cumplir o minuto 8 e imos ver, porque hai varios homes preparados para o disparo á portería. Comesaña, o son número 8 que está cerquiña do balón, tamén o propio Tinalla. Imos ver pantalla de 4 homes. Atención ao saque, aí vai Tinalla, pegou na barrera, volve o balón á zona defensiva e finalmente será, imos ver que sinala o colexiado, falta favorable ao Club Deportivo Estradense, e é que entendeu xogo perigoso que metía a plantilla sobre a saída do balón, e polo tanto esa falta que agora Makelele tenta de sacar longo a zona de Manuti, pero sin dirección o Coiro, perdeuse directamente en saque lateral para Portonovo. Ata o momento, ao meu entender, moi ben plantado defensivamente Portonovo, aproveitando esa atención agora que volve a haber perigo. Logo seguimos co comentario, porque chegou finalmente para tentar de salvar Nando, meteu o pé arriscando absolutamente todo o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense e conseguiu. Dicilles que ata o momento, e para min, o Portonovo está moi ben asentado sobre o terreo de xogo, mantendo ademais moi ben a zona de medio campo e tentando de sorprender cada vez que pode o Club Deportivo Estradense. Atención, porque hai falta. Levantou a bandeirola o auxiliar de Diego Novoa, Varela Prada, e polo tanto sacará o Club Deportivo Estradense, e será ese home, Makelele, que de novo volva a colocar o Coiro lonxe da súa área. Peiteado na pelexa, e hai falta de peiteado, entende agora o árbitro. E atención de novo, porque todas as xogadas a balón parado teñen moito perigo contra a portería do Club Deportivo Estradense, que ten homes moi altos, moi fortes, o Portonovo. E imos ver tamén cal é a resolución final desta falta. Tinalla, que está cerca do Coiro, está tamén moi cerquiña a mano. Imos ver, porque xa se vai Tinalla, logo buscarán o remate, probablemente con un balón a cabeza do rematador. Aí vai directo, e atención a Makelele, porque por 2 veces conseguiu chapar o Coiro o porteiro do Club Deportivo Estradense. Estirouse ben na primeira e favoreceuno. Logo o rexeite, mentre xa algúns aficionados cantaban o gol, que sería o segundo para Portonovo. Amoedo
Nando. Unai pedía, aquel vai o Coiro moi alto, aventase para a defensa, aínda que agarraron a Unai e polo tanto falta favorable ao Club Deportivo Estradense. E atención a esta falta que ten moito perigo, entre outras cousas porque temos auténticos especialistas a balón parado. Un deles, ese home que vai co Coiro e que se encargará de lanzar a falta con toda seguridade, Marcos. Minuto 12 que se cumple agora mesmo. A primeira aproximación con perigo do Club Deportivo Estradense nunha falta neste minuto 12 e Marcos preparado para o lanzamento. Aí vai Marcos. Pegou na barreira, marchouse a córner. O balón pídese outro aos banquiños e de novo Marcos, que sacará dende a esquina. Está lle dicindo o árbitro que o balón non ten demasiado aire, entonces que hai que pedir outro balón e esta vez con aire. Bueno, pues devolven yo que xa salirá para fora o mediocampista do Club Deportivo Estradense. Atención, repito unha vez máis, porque a Marcos dende aí gusta lle buscar o gol olímpico, o gol directo, dende a esquina. Aí vai. Moi pechado, sacou a defensa, máis que sacar, botou o balón e doulle ao lateral, ao defensa, que ahora sí saca, para intentar organizar sobre o ataque local. Corría Turu, pero era imposible que chegase a ese Coiro. E fíxese como ninguén vai a facerlle a presión ao propio Makelele. José Ramón empurrou o seu marcador e a falta favorable de novo a Portonovo. Empurrou claramente a comisaña o xogador do Club Deportivo Estradense. Guti para o salto, o balón dividido, aguanta peiteado, vai tentar de novo de pechar liñas o Club Deportivo Estradense. Chegou Julián para axudar na defensa, agarraron a Julián e é falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Guti, que prepara xa o Coiro para o saque. Non houve moita precisión, en todo caso José Ramón intenta aproveitarse do rexeite que chegou á súa zona, intentaba marcharse entre dous homes, tocou finalmente un dos defensas de Portonovo e o Coiro lateral. Foi Manu o último home en tocar. José Ramón, atención a Manuti, intenta volver para José Ramón, o balón moi dividido no medio, finalmente saca xa o ataque ou intenta sacalo o Portonovo, porque intenta tamén cortar peiteado, cae peiteado e hai falta sobre peiteado. Sinala Diego Novoa. E Marcos ubicándose xa para o saque, mentre se indicaba ao propio Diego Novoa a zona exacta de onde tiña que sacar. Cinco homes do Club Deportivo Estradense no frontal da área. O envío directo hacia adentro, meteu os puños o guardameta, caía o chan precisamente Manuti, e se dá córner, segundo sinala o árbitro do encontro. Le para o córner, como sempre, Marcos para o saque. E fíxense como xa un home fai pantalla da defensa de Portonovo para evitar o saque directo. Aí vai, unha vez máis Julián, que bota hacia atrás, Manuti tamén, e finalmente de novo córner, logo de que debaixo dos paus sacase a defensa.
Mesma situación e de novo mesmas opcións, con Marcos no saque e Manuti, Peiteado, Guti, en fin, os homes altos prestos para o remate. De novo moi pechado, sacou agora ben a defensa, envía directamente a saque lateral favorable ao Club Deportivo Estradense en banda esquerda. Nando que corre para facer o saque xa. José Ramón, que ya estaba pedindo, non se houve entendemento aí, botou o balón no medio prácticamente da defensa de Porto Novo, e xa intenta sacar agora de novo o Club Deportivo Estradense. Julián Amoedo, resbalou Amoedo, atención de novo que pode haber perigo. Continúa afortunadamente ben a defensa do Club Deportivo Estradense diante da aproximación que estaba intentando facer Tinalla, e o balón finalmente pegaba no propio xogador de Porto Novo, enviando a ese saque de banda que fixo xa Peiteado. Unai na pelexa caeu, non hai falta, senón saque lateral, gañou metros o Club Deportivo Estradense. Peiteado sobre Julián, está moi tapado, e dio o árbitro que será lateral de novo para o Club Deportivo Estradense. Deixa xa Julián que se xa Peiteado que envolva a meter o coiro, me imagino que dentro de área. Unai que prolonga, sacou Tinalla, non houve aí moito entendemento entre a defensa de Porto Novo, e agora finalmente será córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Guti que sube xa para tentar de arroupar nos saques aéreos aos seus compañeiros, un dos homes que mellor vai no xogo aéreo do Club Deportivo Estradense. Marcos preparado para o envío. Aí vai o saque, non houve altura, non colleu altura o coiro. Nando devolve a zona de Marcos, pelexando na banda, levantou o banderín, señalou o auxiliar, xogo perigoso do propio Marcos, e polo tanto a posesión o balón de novo para o Porto Novo. A piques de chegar ao minuto 20 desta primeira metade, o resultado que continúa exactamente igual. Vence o Porto Novo por 1-0, metía o pé con perigo Marcos, aplicou a lei da ventaxa o colexiado. Tinalla está presionado por Julián, finalmente perdeu o xogador de Porto Novo. Julián, que ve adiantado o porteiro, intentaba buscar unha vaselina, pero non lle saeu ben o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Esbarrou o xogador de Porto Novo e estivo a piques de costarlle un disgusto ao seu guardameta, ese home que agora fai o saque. Solla Manuti, que metía a cabeza, devolvía a zona defensiva de Porto Novo. José Ramón que saltaba, baixouna finalmente para Nando, o propio equipo local, pero o envío de Nando chega sen maiores historias a zona defensiva, e Solla chapou, aínda con certa aproximación con perigo de Unai. Dá a impresión de que pouco a pouco o Estradense está se facendo co partido en canto ao que é o ataque, é dicir, está máis metido encima da portería de Porto Novo, pero a verdade é que sin chegar con claridade, e polo tanto arriscándose permanentemente a contraataques diante de un Porto Novo que a min particularmente está me dando a impresión de que agora está permitindo que o Estradense adiante un pouquiño máis liñas para tentar precisamente de roubar e buscar rápido un contraataque. Que sacou rápido foi o Estradense. Nando que controla, buscou centro, Manuti que intentou prolongar de espuela, o balón que queda para o propio Manuti a media volta, o disparo fluxo
as mans de Solla. O Espigado, gardameta local. O balón de novo dividido, Marcos que consigue chegar, Julián que apoya, deixa de novo para Marcos, Manuti, cae Manuti e hai falta. Caeu Manuti no círculo central e de novo falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos que saca rápido, busca a Julián, intenta darse a volta a Julián, o balón a zona de Solla, queda suelto nese salto dividido con Unai, pero despois xa chapou sen maiores complicacións o gardameta local diante da presencia de José Ramón, que estaba aí coa caña. A garda non hai man, será cartón amarelo para o xogador de Portonovo, para Manu. Meteu a man o balón claramente e a primeira tarxeta, primeiro cartón amarelo do partido para o xogador de Portonovo, justamente no minuto 22 e medio. E Amoedo que saca para Nando, xa presiona a Nando, sacou o coiro de encima, o salto de Manuti, se dá falta, imos ver, favorable a Portonovo. Entendeu o árbitro que Unai, e non Manuti, perdón, era o home que saltaba. Decílles que entendeu o árbitro que empurraba o seu defensor e polo tanto a falta que favorece unha vez máis a Portonovo. Solla preparado para o saque, todo o equipo do Club Deportivo Estradense pendiente, defendendo xa no seu campo. O balón arriba, vai intentar saltar Iván de cabeza, quedou prolongado para a zona de Nando, corre Nando, está moi presionados, dous a volta, sacou o coiro, José Ramón que intenta baixar, recupera falta o Club Deportivo Estradense. Entendeu o colexiado que agarraban a José Ramón e polo tanto sinalou a falta que xa sacou tamén rápido Amoedo. Agora Marcos sacándose prácticamente o coiro de encima, intenta presionar un pouquiño máis o medio campo do Club Deportivo Estradense. O balón que queda para que Makelele chape diante de novo da presencia de Turu, que viña correndo por si acaso entre os centrais do propio Club Deportivo Estradense. E de lado a lado, tiro porque me toca, porque agora o balón despois de botar tamén se foi directamente ás mans de Xome, de Soller. Amoedo que metía a cabeza, Marcos que baixa, Iván que intenta mover, deixa para Marcos, este xoga con Manuti, caeu Marcos, non pita nada o colexiado, continúa a posesión para Portonovo. Atención a saída, Comesaña que deixou marchar hacia a súa dereita, vai chegar Nando, xoga atrás con Amoedo, vai presionar Turu, meteu a patada seguida a zona de Julián, pero sin precisión Amoedo diante da presión de Turu, e polo tanto de novo será saque lateral para o Portonovo. Fiti cortou Nando e hai falta, sacou rápido o Club Deportivo Estradense e o árbitro que hai que repetir. Señalou a falta, non estaba o coiro no sitio da falta, de a velocidade que lle dá a meter o Club Deportivo Estradense quedouse xa simplemente en unha falta máis en esta ocasión, sacando en curto xa de Amoedo para este home, para Nando, que intentou marcharse nun contra un, pero non tivo acerto e o coiro saleu de novo lateral para o propio Nando, que vai con José Ramón, intenta anticipar agora e fixo a defensa, agora o caño sobre Nando que non vai, cambiou de lado Nando, pero aí non había ninguén do Estradense, volve a reorganizar o ataque Portonovo. Cortou peiteado, intentou chegar Unai para a defensa, volve peiteado,
José Ramón, que consigue baixar moi bonito, meteu dentro para Julián, atención a Julián, que pode marcar, e o balón de Julián que sae á dereita da portería de Solla. Nova aproximación con perigo do Club Deportivo Estradense, viou buscando o Pau Longo Julián, e o balón saeuse lixeiramente á dereita da portería de Solla. Tiña toda a intención do mundo Julián de buscar o que sería o gol do empate. Unai, último en tocar, e de novo lateral para Portonovo. O saque xa directamente a zona defensiva estradense, Amoedo que mete a cabeza, fai o propio agora Comesaña, metendo o balón no outro lado, e aí xa sen maiores problemas para Makelele. O saque, José Ramón que vai a buscala, meteu a Comesaña de novo a cabeza, o balón para Peiteado de cabeza. Ningún dos dous equipos está intentando de baixala no medio campo, ou ao menos non en canto a ese tipo de xogadas de lado a lado. Peiteado en saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Marcos, o centro de Marcos, moi pasado e directamente fora. Será saque de portería para Solla. Cando chegamos ao minuto 28 de primeira metade. Solla preparándose xa. Viste? A bella usanza dos porteiros, completamente de negro o gardameta do Portonovo. La pelexa no medio campo. Imos ver se a consigue levar finalmente o Portonovo. Fixo, atención agora, porque chegou Amoedo sobre a chegada de Ero e hai falta, e imos ver porque será cartón tamén para Amoedo. Dame a impresión de que Amoedo non pretende aí facer falta, senón simplemente chega un pouquiño tarde sobre Ero, e no arrastre, na consecuencia do arrastre da súa chegada tardía, viña esa falta que marcou o colexiado e que ademais significou cartón amarelo para un dos centrais do Club Deportivo Estradense. Tinalla preparado para o saque, e todo o Estradense defendendo prácticamente dentro da súa área. Agás Julián, aí vai Tinalla, directo, e salvou a Amoedo. Pegoulle con toda a intención, buscando a escadra esquerda da portería de Makelele, que respostou tamén con unha perfecta parada cos seus puños. Aí vai o córner, sacou agora Peiteado debaixo dos paus, volve para Tinalla, que mete o balón unha vez máis dentro, e aí fora de xogo. Fora de xogo, que sinala o colexiado, e polo tanto a xogada xa queda en saque para o Club Deportivo Estradense. Makelele, mentres hai xa homes do Club Deportivo Estradense que están quecendo, levan algún minutiño quecendo na zona lateral dereita do campo. Peiteado, reparou Iván, o balón volveu a él, favoreceu no Turo, que ia a presionar, a patada arriba, pelexou na Julián, quedou suelta para a patada de novo tamén arriba de Portonovo, que non quere complicación ninguna diante da súa área. E agora de novo Amoedo, está buscando apoios, xoga con Guti, a dereita ten a Peiteado, devolve Guti, Manuti ven a axudar un pouquiño, sigue avanzando
Amoedo, a patada arriba de Amoedo directamente. Vais a perder en saque lateral favorable a Portonovo. Non tiña dirección. Non me impresión de que quiso metela no pico da área, quiso metela sobre a zona de Unai ou de Julián, pero saleulle unha patada a seguir realmente mala e con dirección a ningún lado. Comesaña que cortou. Atención de novo agora José Ramón, que intenta chegar, sacou a defensa, Turu que apelexa, leva agora, intenta levar en ataque Portonovo, por toque a xogada quedou xa parada por falta sobre Ero. Tinalla de novo para o saque. Un home que lle pega moi ben coa súa zurda. Volve aí Locoiro, intentaba prolongar agora Portonovo, recupera peiteado, José Ramón que intenta baixar co peito, moi bonito o control, marchouse moi ben José Ramón, agarran o centro, atención agora a Unai, o envío deste, salvou a defensa de Portonovo, o envío de Unai que buscaba a dirección de Julián, que si chega a Ero Coiro só tería que empurrar para conseguir o gordo empate. Córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos para o saque. Envían un Coiro dende o banquiño, que se quedou tanto corto en Nando que o envía tamén agora para que Marcos efectúe o saque de esquina. Aí vai o saque. De novo primeiro, atención, porque Guti metía a cabeza, volve a ser córner. E de novo, nas xogadas a balón parado, a aportación do central do Estradense, importante sempre para os seus compañeiros, por a súa presencia física, e polo xogo aéreo, polo dominio do xogo aéreo que ten o central. Aí vai, o saque de novo. Agora máis pechado, meteu armas ollas, empurraron as ollas e xa señalou a falta o colexiado do encontro. Quedaba xa, polo tanto, invalidada calquera outra opción, e veu claramente o árbitro como se empurraba o porteiro de Portonovo. Solla, ese home que saca. Manuti metendo a cabeza, o balón queda dividido. Sacou Nando de primeira. Unai non foi quen de controlar. Agora devolve a defensa a zona do Club Deportivo Estradense, a Moedo, que volve a ser presionado polo Turu. Sacou a Moedo, controlou moi bonito Unai, agarraron a Unai pero non houve falta, non señalou ao menos o colexiado. E agora saltará Guti de cabeza. Devolve hacia o centro e van saltando no medio. Finalmente, na pelexa fíxense que teñen os dous equipos polo balón, será falta por empurrón o xogador do Club Deportivo Estradense. E é que no medio campo non hai cuartel, non hai tregua. Os dous equipos están se empleando con todo. Físicamente o partido está moi forte, moi aberto. Julián que intentou controlar e non foi quen, empurraba o seu marcador, cortou agora a Moedo sin complicarse a vida, enviando o balón o saque lateral para que o faga xa o equipo de Portonovo. Fiti é o home que xa fai o saque na prolongación. Chegou a zona da Moedo, atención que recibía un codazo a Moedo pero non pitou nada colexiado, centro agora, sacou uno peiteado e a Moedo que saca para que o balón quede xa de novo en pés de Portonovo. Fiti abrindo hacia Comesaña, levou unha agora a Manuti, agarraron a Manuti pero continúa co balón, meteu sobre a incorporación de Unai ou intentou facelo pero
cortou finalmente a defensa, sacou xa rápido José Ramón, marchouse ben de un home, e agora xa non do segundo, e volve de novo Coiro a zona defensiva do Estradense. Nando, Iván, Peiteado, movendo de primeira con Julián, este devolve para Marcos, intenta chegar ao levo finalmente Peiteado, atención que levantou a cabeza, pode buscar o tiro, e agora non se entendeu con Julián, non quiso, Peiteado non tiña seguridade para enviar a portería, levantou a cabeza, despois doblaba Julián, pero o envío sobre Julián era xa moi complicado para o dianteiro, que ademais, a pesar de estar en carreira, estaba prácticamente na propia perpendicular de Peiteado. Solla para o saque. Iván que salta, no medio agarran a José Ramón, non di nada o colexiado, intenta anticipar e non consigue nada, atención que hai perigo, o cambio total as mans de Makelele, que fixo o porteiro do Estradense dúas moi boas intervencións, e de concerto é que non tivo tampouco, cando hai a falta agora sobre Julián, dicía que non tivo o Estradense moitísimos máis agobios. Houve dúas magníficas intervencións de Makelele, que eso sí, no gol non tivo nada que facer. Unai que ia a presionar sobre Solla, que saca xa coa man directamente a zona de Fiti. O cambio total de orientación de Fiti, sin dirección, e as mans de Makelele, de lado a lado prácticamente, cruzou todo o campo o envío de Fiti. Hai falta, de novo favorable o equipo local, o Portonovo. Xa se incorporan os homes altos tamén de Portonovo para tentar de buscar o remate dentro de área, e é que se colgará probablemente o Coiro. Aí vai precisamente, moi pechado, meteu a cabeza Guti, será córner, ainda que a xogada quedara invalidada, xa posto que pitara ou levantara o banderín o auxiliar Álvarez Prada de Dieguez Nova, o colexiado do encontro, e polo tanto o fora de xogo que beneficiou neste caso o Club Deportivo Estradense. Makelele que sacou defectuosamente, pero volve para el o Coiro sen maiores problemas. De novo Makelele forte e arriba, Julián pelexando e agarrando a Comesaña, a falta que sinala o colexiado. Aí está xa o movimento lateral, de novo en ataque de Portonovo, vai cortar a Moedo, pegou como lle viña a Moedo diante da presencia do Turu, o balón suelto para que se incorpore Unai, na pelexa o home do Club Deportivo Estradense, caeu Julián, falta e cartón amarelo para Tinalla. A falta clara sobre Julián, e de novo a opción de envío directo a portería para Marcos, unha nova opción con moito perigo para o Club Deportivo Estradense. Quedan 4 minutos agora mesmo, e o que desconte sempre, decimos, o colexiado para o remate dos primeiros 45. Imos vivir esa falta en Estrada Televisión. Marcos, Nando e Manuti cerca do Coiro, pero finalmente será Marcos, casi con toda seguridade, o home que lance, porque ademais un auténtico especialista. A pantalla de 5 homes incorporouse Manuti, que se apartará obviamente. Aí vai o envío e Solla que chapa no entrebote. A verdade é que o envío
colleu portería, pero non excesivamente perigoso. E Solla chapou. Unai que leva o coiro de novo, buscaba a Julián, cortou a defensa. Tinalla que sacou, recupera no medio campo Iván, e hai falta de Iván, di o árbitro. Pois non sei se o que pitou foi falta ou xogo perigoso. Se entendeu que poñía a suela da súa bota. En todo caso, a falta favorable a Portonovo. Minuto 42 de primeira metade. Lembremos o resultado: Portonovo 1, Club Deportivo Estradense 0. Estrada Televisión. A televisión da Estrada vivindo unha vez máis o partido do Club Deportivo Estradense nunha semana complicada, sobre todo no psicolóxico para os homes de Javier Oreiro, que chegaban ademais, ou que chegan a este encontro tentando de levantar esa cabeza, esa moral, logo dos últimos resultados que non foron nada positivos para un equipo que empezou moi forte, pero que se foi desinflando un poquinho nos últimos encontros. Nando, José Ramón marchouse ben, con unha doble amago, non foi abaixo, ahora complicouse moito a vida José Ramón xa en casi un terceiro regate quería facer sobre a defensa local, e volve a Moedo a partir o coiro, pero a xogada xa quedaba invalidada por falta precisamente do Turo sobre a Moedo. Deixa Moedo que sexa Nando, en principio, home que saque. No, pois Nando que lle devolve para Moedo. E será o propio central do Club Deportivo Estradense que envolva a tentar de colocar o balón dentro de área. Aí vai o envío. Unai que tenta de pelexala, meteu a cabeza, foi o último en tocar, vaise perder o coiro, empurra Unai, sacou o intenta sacar xogada agora a defensa local, o balón dividido para o medio, che ganando, devolve a zona de perigo, hacia el volve o mesmo coiro, ahora de cabeza, Tinalla que sacou hacia o lateral, descongestionando precisamente a presión que estaba facendo o Estradense sobre os centrais, e agora corta Moedo, José Ramón que abaixa, e finalmente o balón que chega de novo a zona de ataque de Portonovo. Fiti pegou en Nando, será córner, e polo tanto o córner probablemente a última xogada, balón parado desta primeira metade, xa que estamos no minuto 44 e medio. Tinalla que vai a intentar lanzar, e ademais é un home que lle pega moi ben coa súa zurda, polo tanto non me extrañaría nada que intentase buscar un envío directo a portería do Club Deportivo Estradense. Imos ver. Minuto, repito, prácticamente 45. Quedan 15 segundos para o 45. Aí vai o envío directo, meteu un Makelele as mans, os puños, pero a xogada xa quedara invalidada por falta precisamente sobre o gardameta do Club Deportivo Estradense. Ese home que agora está preparado xa para efectuar o saque. Unha primeira parte intensa, foi medrando pouco a pouco, collendo eu creo que algo máis de confianza o Club Deportivo Estradense, que se topou con un gol moi tempraneiro de Portonovo, e incluso con esas xogadas que sabían vostedes con moito perigo sobre a portería de Makelele, que está ao meu suizo facendo un magnífico traballo ese, e incluso asustou por un par de veces o propio Estradense o Portonovo en algunha que outra chegada con certo perigo. Nando na pelexa, marchouse o lateral do Estradense moi ben de dous homes, xa non puido co terceiro, que quedou no campo, vai botar fora o balón agora Comesaña, e será atendido precisamente o xogador de Portonovo que estaba sobre o céspede deste campo de Baltar, aquí en Sanxenxo, en Portonovo, en tempo cumplido. Levamos un minuto xa de desconto da primeira metade. O resultado que continúa con ese solitario gol que a todo momento está valendo 3 puntos para o Portonovo. O gol de Turo. Xa se levantou
o xogador de Portonovo, que será, eso sí, abandona o campo para ser atendido na banda, cando vai devolver agora deportivamente o Club Deportivo Estradense. Final xa non deixou nin sacar no lateral final da primeira metade, embaltar o resultado, o remate dos primeiros 45 minutos e de Portonovo 1, Club Deportivo Estradense 0. Vale o gol de Turu. Volvemos en Estrada Televisión nuns minutos. Será logo de unha pausa para a publicidade e xa coincidindo co comezo da segunda metade. Ata agora mesmo. Saúdos de novo, señoras e señores, a piques de principiar a segunda metade neste encontro en Portonovo. Portonovo 1, Club Deportivo Estradense 0. Estou vendo xa cambios na alineación do Club Deportivo Estradense. Hugo, que se incorporaba no descanso, e tamén Fafu, os dous homes que en principio entran no terreo de xogo. Unai e Nando son os homes sustituídos, polo tanto, os dous que xa están preparados para facer a súa incorporación ao 11 de Javier Oreiro para esta segunda metade. Xa saltou Fafu, fai o propio Hugo e, polo tanto, a situación no terreo de xogo en principio será unha situación moi similar a da primeira metade, pero eso sí, con un segundo home que acompañará a Julián en punta, menos forte que Unai, pero con outras cualidades, entre elas, lógicamente, a velocidade e a definición diante da portería. Vai sacar o Club Deportivo Estradense. Estou fixado tamén en dorsais de Portonovo. En principio non vexo cambio ningún, logo iremos confirmando, pero estamos preparados xa para o top, para os segundos e definitivos 45 minutos. Aquí en Estrada Televisión sacará o Club Deportivo Estradense ao lado do balón xa, polo tanto, a disposición de arrancar agora mesmo para os segundos 45. Aí sacou o Estradense. Manuti, que sí está, dá a impresión de que non, pero efectivamente sí está, é o home que acaba de tocar agora, polo tanto teño que ver cal é o home que non está nesa entrada con Hugo, é dicir, o compañeiro en ataque de Julián por parte do Club Deportivo Estradense. Nando sí que non está, polo tanto a situación, repito, é moi similar nesa zona de campo por parte do Estradense. Me refiero, lógicamente, á defensa. Peiteado, atención a Peiteado, douxe a volta, vai intentar chegar Hugo, controla. Hugo está moi tapado, marchou buscando agora a Julián, sai Solla da súa portería e botou o coiro directamente fora. Peiteado para o saque. Xogou con Iván, devolve. Peiteado. Marcos, que me intentaba meter dentro, sacou agora a defensa de Portonovo. Guti, que apelexa no medio, chega a Amoedo. A patada a seguir de Amoedo a zona de medio campo, e de novo o propio Amoedo, que recibe falta na súa chegada para buscar unha vez máis a Hugo na banda dereita. Guti colocando coiro. A esquerda está Amoedo. Opta por buscar directamente o outro lado. Buscaba a José Ramón, pero anticipou ben a defensa local. Amoedo. Non houbo precisión agora no envío de Amoedo. Recupera Portonovo. A pelesa durísima no medio campo e a falta de Manuti, que sinala o colexiado. A falta de Manuti sobre Comesaña en zona de medio campo, aínda en zona de Portonovo, e o saque que fará xa o equipo local. Aí vai o envío arriba. A patada a seguir. E finalmente será saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Unai, polo tanto,
que cedía o seu sitio no descanso a Hugo, e Nando que facía o propio con Fafú. Os dous cambios de Javier Oreiro para estes segundos e definitivos xa 45 minutos. Estivo quecendo tamén durante boa parte do descanso Pepe Rico. Incorporarase seguramente nos vindeiros minutos o mediocampista do Club Deportivo Estradense. Guti intentando tapar aí a entrada de Ero. O centro finalmente a cabeza de Peiteado. Ero que metía o pé, recupera Hugo, xoga de primeiras con Marcos. Marcos que intentaba seguir a liña buscando a banda, pero o seu envío saeu directamente fora en saque lateral para Portonovo. E Tinalla, o home que sacará. Aí vai o saque. Anticipou sobre Ero Peiteado. Iván que meteu o pé. De novo o balón á zona de perigo do Estradense. Peiteado que amagou, sacou moi ben agora o lateral. Hugo que baixou de primeira, cortou agora a Comesaña, pelexando con el Manuti. O balón no medio, era para Turo. Atención a saída que ten perigo de novo. A incorporación de Ero, cortou na Benguti. E finalmente o balón pegou no propio Ero. E será en saque para o Club Deportivo Estradense. Saque de portería. Non hai cuartel, a pelexa é brutal no medio campo. Os espacios apenas existen. Os xogadores están rápidos, moi enteiros físicamente. E os dous equipos están tendo unha verdadeira batalla campal de forza no medio campo, tentando obviamente cada un deles de aproveitar os seus recursos o mellor posible. Hugo, atención, que vai buscar un contra un seguro. O balón hacia adentro, abreu pasillo, o tiro de Hugo, foise arriba. Abreulle pasillo José Ramón. Hugo engatillou buscando a escadra dereita da portería de Solla. E o balón que se lle foi arriba. Primeira chegada con moito perigo de Hugo a zona de Portonovo, a zona de área de Portonovo. Agora queda Julián prácticamente como único home en punta, coa incorporación dos dous media puntas, José Ramón pola esquerda e Hugo pola dereita. Busca de alguma maneira Javier Oreiro crearlle máis espacios por un lado a Julián e ao mesmo tempo reforzar o que é a zona de medio campo para tentar de chegar con máis perigo a área ou a zona defensiva de Portonovo. Marcos, Hugo chegou para cortar a defensa e agora de novo o balón fora, lateral favorable ao Club Deportivo Estradense. Enfádanse os afeccionados co colexiado, entendendo que era favorable a Portonovo. A mí non me impresión de que era para o Club Deportivo Estradense. Guti, Comesaña non chegou, cortou sin embargo a defensa. Agora pelexa Manuti. O balón que non sae, leva a Portonovo. Pode haber perigo. Iván que intentou tapar. Comesaña que abre a zona defensiva. O balón que chega de novo á zona do Club Deportivo Estradense. Comesaña. Atención agora de novo o intento de aproximación que está facendo Portonovo. Balón dentro, moi pasado, pegou na espalda de Fafú, volveu para dentro Turo, hai moito perigo e sacou unha vez máis moi ben agora o porteiro do Club Deportivo Estradense, cando xa a continuación de xogada estaba invalidada por fora de xogo. De novo apareceu Makelele para evitar unha nova xogada con moitísimo perigo de Portonovo. Minuto 7 desta segunda metade. Fafú, a patada a seguir de Fafú, rifada no medio campo, volve hacia el Locoiro, intenta darse a volta, pegou o balón en un xogador de Portonovo, concretamente en Ero, e marchouse ao lateral. Ero
cortou aí a Moedo, a trompicóns chegou o central do Club Deportivo Estradense, pegou o balón moi mal e mandouno directamente ás bancadas fora case do campo. No saque de novo lateral para Portonovo, cando se produce un novo cambio. Vimos ver porque en principio dá a impresión de que será no Club Deportivo Estradense. Iván, que se ven a zona de banda, e Pepe Rico, que entrará no equipo de Javier Oreiro. Por lo tanto, mediocampista por mediocampista, abandona Iván o terreo de xogo, entra Pepe Rico, minuto 8 de segunda metade, 8:30 para ser exactos. Sacou Portonovo, estás intentando dar a volta a Turo, hai falta. Falta contra o Club Deportivo Estradense, semicórner que sinalaba o auxiliar, e agora de novo situación de perigo e Tinalla preparado para enviar directo a portería, e é o que fai permanentemente este home coa súa perna zurda. Pégalle moi ben o coiro, xa por 2 veces tivo que responder Makelele aos seus envíos a portería. E vai de novo a portería, paseouse o balón, continúa o perigo e deixou agora na zona esquerda, segundo ataca Portonovo, o balón o Club Deportivo Estradense para o saque de novo do equipo local, do propio Tinella. Aí vai o saque, volve a o coiro, o centro, sacou a Moedo metendo o pé, aínda que con pouca precisión, pelexaba Hugo e o balón marchouse en lateral para Portonovo. Tinalla xogando con Ero, de novo Tinalla, agora non se entendeu co seu compañeiro e deixa xa Guti que o coiro saia para o saque de portería favorable ao Club Deportivo Estradense. Guti ten metros por diante, avanza o central e xa meteu o balón arriba a zona de Julián. Saltou, estaba moi solo Julián, de cabeza cos dous centrales locais, e o balón que chega ás mans de Solla sen maiores complicacións para o gardameta local, propio Julián, que vai facer tímidamente a presión, o balón a medio. Pepe Rico que intenta saltar, non chega, o Turo que move xa agora na saída de Ero, Pepe Rico que metía o pé, e hai falta de Ero sobre Pepe Rico, e Guti preparado para o saque. Enfadábase o público e tamén o xogador local co colexiado, pero dá a impresión de que efectivamente Ero meteu a plantilla do pé cando agora hai falta de Julián sobre Comesaña. Tácticamente sobre o terreo de xogo mantense un pouquiño nos dous equipos a mesma situación da primeira metade, únicamente o cambio de nomes ou de homes nas zonas, pero un 4-4-2 por parte do Club Deportivo Estradense un tanto máis acusado na primeira metade. Nesta segunda tivo un pouquiño menos por aquelo da incorporación de Hugo, e por outro lado lógicamente un estradense que intenta, ou ten que intentar ao menos empatar o partido. Peiteado o envío a zona de área, José Ramón que non pode controlar, e balón que se perde directamente en saque de córner, e polo tanto nova ocasión para o Club Deportivo Estradense. Marcos que se vai para o saque. Aí está o mediocampista especialista en todos os balóns parados, saques de falta do Estradense. Directo unha vez máis, sacou agora a defensa, o balón que chega á zona de Fafú,
mete sin pensarlo unha vez máis dentro de área e chega ás mans de Sollas ao Coiro logo de golpear precisamente en Tinalla. Solla arriba, forte a zona de área prácticamente do estradense. Amoedo que devolve, baixou Tinalla, magnífico control do xogador de Portonovo, peiteado pelexándoa, chega Marcos para axudar, Hugo por outro lado intentaba irse, non o conseguiu, de novo agora Ero, Tinalla sacou unha como puido de encima, baixou na co peito moi ben Guti, o balón na zona defensiva unha vez máis de Portonovo, pelexa Manuti no medio campo, cae con Mesaña e hai falta. No, pois non apita o colexiado, mantén a lei da ventaxa. Atención a Ero, que hai perigo unha vez máis, mete sobre a incorporación de novo en ataque de Portonovo e sacou a Moedo prácticamente a mellor ocasión de Portonovo, enviando o balón a Coiro desta segunda metade. Un rapidísimo contraataque, o árbitro que non pitou esa falta aplicou a lei da ventaxe e iso complicou a vida aos xogadores do Estradense. Algún deles se separara e de novo a falta favorable, ou corre mellor dito favorable a Portonovo. E unha vez máis, que perigo, e unha vez máis tamén a boa resposta defensiva do Club Deportivo Estradense. Novo intento favorable ao equipo local en nova situación de perigo contra a portería do Club Deportivo Estradense. De novo pechado e agora será saque de portería. O saque de portería favorable ao Club Deportivo Estradense despois de que Vicente, que entraba precisamente nesta segunda metade por parte de Portonovo, fixese o saque. Peiteado Guti, que xa está moi tapado, balón dentro para Pepe Rico, xoga de primeiras con Hugo, intenta marcharse agora entre dous homes e será lateral pero para Portonovo. Tinalla xa disposto para o saque. Sofai moveu agora ben defensivamente as súas pezas o Club Deportivo Estradense. Manuti, Hugo que consigue controlar, hai perigo, intenta meterse dentro, colleu a traspesa José Ramón un poquinho por diante do balón, a Moedo que vai a pelexar e salta co Turu, agora meteu Pepe Rico buscando de novo a banda zurda, devolven para Pepe Rico e este tranquiliza xa xogando hacia Moedo. Está tapado a Moedo, pero consigue irse. O último en tocar foi precisamente un home de Portonovo e, polo tanto, será lateral para o Club Deportivo Estradense. E a zona de saque vai precisamente Diego Castro Fafú. Aí está o saque. Intentaba buscar a Julián, o balón quedou moi parado no medio, Comesaña que sigue pelexando con Julián. Sacou una finalmente empatada a seguir a defensa local. Agora quen saca na mesma situación hacia a zona de Hugo foi Guti, moi bonito control de Hugo e agora beneficiouse do rexeite a defensa de Portonovo. Peiteado Pepe Rico, cortou Tinalla, de novo peiteado, agora non houve control, intentaba devolvela o lateral do Club Deportivo Estradense a zona de campo, pero botou na fora e será saque lateral para o Portonovo. Tinalla para o saque, fixo de primeiras, movía con Ero, agora a pelexa de medio campo finalmente leva a Pepe Rico con Manuti, devolvelle Manuti pero por arriba, vai chegar Marcos, intentou buscar a Hugo, non tivo precisión no seu envío Marcos, e o balón directamente a saque lateral favorable a Portonovo. Tinalla será o home que saque. Longo, Ero que prolongou, Turo que non chegaba o balón ao medio para que intente baixar a Pepe Rico, hai man,
sinalou agora ben o árbitro e polo tanto de novo posesión para o Club Deportivo Estradense. Man de Nacho, que era, eso sí, voluntaria e polo tanto non merecedora, entendo, de cartón. Marcos saltando con Tinalla, finalmente chegou para apoiar Hugo, baixou na peiteado, sigue presión aínda por parte da defensa do Portonovo, moi rápida. Hugo que non é capaz de marcharse, Pepe Rico que volve a baixar, peiteado que intenta chegar, fai o propio tamén agora a defensa local, e o último en tocar foi Nacho, polo tanto de novo lateral, sacou rápido peiteado, buscaba Hugo, cortou Tinalla, a patada hacia o medio, chega Guti, meteu o pé, fai o propio Manuti, ten a Pepe Rico cerca, buscou a peiteado. Este o medio para Julián, intentou darse a volta, imos ver se o consigue, mete sobre a chegada de Diego Castro, imos ver, porque o balón envenenado de Diego, de Fafú, se apouno perfectamente Solla, dando mostras, lógicamente, da súa calidade como guardameta. Amoedo que corta, José Ramón intenta baixar, consigue a de primeiras, deixa para Marcos, a dereita ten a ese home que vai intentar recibir Hugo. De novo o medio centro do Club Deportivo Estradense está intentando buscar bandas, está intentando agora na segunda parte ir máis pola dereita. Tanto Pepe Rico como Marcos, os dous homes que moven o medio campo do Club Deportivo Estradense, entenden que para descongestionar hai que buscar bandas, que buscar as zonas laterais do campo. Fafú, o centro de Fafú, moi pasado, cortou sin maiores problemas a defensa, pero volve o coiro para él. Atrás con Amoedo, vai presionar agora o Portonovo, era Turu. Agora Guti, longuísimo, buscando a incorporación de Fafú, controlou ben, cae Fafú e hai falta. Falta, e imos ver porque tamén probablemente cartón amarelo. Efectivamente, cartón amarelo para o xogador de Portonovo e polo tanto nova ocasión agora para Marcos, o cartón amarelo para Fiti, e Marcos que volve a ter unha opción de tiro directo desde toda esa zona do campo, tanto dende os corners como dende a zona lateral, sempre busca portería en tiro directo Marcos. Imos ver se o fai unha vez máis, a pantalla de tres homes agora que fixa Solla para a súa defensa. Aí vai Marcos, directo, cortou a defensa, envía directamente fora e será córner. Minuto 21 de segunda metade, lembremos que sigue perdendo o Club Deportivo Estradense por 1-0 neste campo de Baltar aquí en Portonovo. 21 xornada de Liga. Aí vai o envío, sacou de novo a defensa, espectacular agora, en plancha, aos envío hacia o lateral, Fafú, que se vai dun home, vai de dous, chegou para cortar agora aí Comesaña, envío o balón directamente fora, para que sexa o propio lateral do Club Deportivo Estradense o que intente o saque. E vamos a ver se o fai longo, porque gustalle moito ese envío. Volveu a sacar agora Comesaña, o balón que se perde en córner, e hacia esa zona vai de novo Marcos. O Club Deportivo Estradense parece que reviveu un pouquiño nesta segunda metade, que empeza a confiar un pouco máis nas súas opcións, e están buscando con máis fe a portería de Solla. Marcos, o balón moi colgado, último en tocar foi Comesaña, salirá polo outro lado e polo tanto córner dende o outro lado, dende a zona dereita, segundo ataca o Club Deportivo Estradense. Hacia aí a Hugo, deixa ya para o propio Marcos, e agora os homes altos do Estradense xa dentro de área para buscar o salto. Amoedo, Guti, aí vai Guti, non chegou. Chega para peiteado Coiro, envío directo de peiteado fora, e saque de portería para Solla. Cando se pide precisamente un novo balón, as asistencias, e además vai se producir un cambio.
o dorsal número 10. Pablo será o home que se incorpore, e outro home tamén por parte do Club Deportivo Estradense. Márchase José Ramón e entra tamén Vicente por parte do Club Deportivo Estradense. Manu abandona o terreo de xogo e entra Pablo. Facía antes Vicente por parte do Club Deportivo Estradense. Minuto 23 desta segunda metade. As instruccións do adestrador local de José María Rial, que se mantiña o esquema táctico do 4-4-2, cambiando simplemente as zonas de algún home, e agora hai falta por empurrón precisamente de Manuti, que se enfadaba con esa decisión arbitral. Falta favorable ao Portonovo en zona prácticamente de medio campo, pero buscando prácticamente sempre tamén colgar os coiros dentro de área. Aí vai Pepe Rico, que saca o balón dividido, chegou dende atrás Tinalla, golpeou Guti, deixa Marcos, o balón volve a quedar para a pelexa de Pepe Rico con Comesaña. Marchouse finalmente o Turu unha vez máis. Cada balón cosas. Portonovo a hora de pelexar o coiro, e metendo ademais con forza o corpo para tentar de sacar ventaxe da súa corpulencia, ou ao menos da súa forza física. Pero Turu, hai falta, e atención porque pode haber cartón para Guti. Pide a bancada o cartón para Guti pola entrada sobre Turu. Non considera o colexiado Diego Novoa que fose merecedora de cartón a entrada. A falta sinalada e de novo a situación de perigo contra a portería do Club Deportivo Estradense. Imos ver o envío hacia dentro de área, sacou metendo a cabeza a Moedo, e corre de novo defendendo Diego Castro. Volve ao centro, sacou agora unha vez máis Guti, a Moedo que prolonga, o que intentaba, quedou o balón corto. Fafú que vai intentando defender, baixou ben o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense, que ten campo e que intenta agora xogar con Manuti. Comesaña que vai facer a presión. Parouse Manuti, xoga de novo atrás, buscando agora a Rico. Este con Fafú ten unha posibilidade de un contra un, quedouse corto na súa saída, pero o coiro suelto chegou para Pepe Rico e xa se marchara, dio colexiado, e será lateral favorable ao Club Deportivo Estradense. Fafú, que saca, marchouse agora, ou intenta irse por dúas veces ben Hugo, que se deu moi trompicado do seu intento de segundo regate. Pepe Rico, que se leva o balón en medio de tres homes, sacou agora Tinalla o coiro e intenta montar o contraataque o equipo local, o Portonovo. Cortou Guti, Marcos, Hugo que pide, recibe polo medio Pepe Rico, encheuse un pouquiño de balón Hugo, agarra ahora o seu contrario e hai falta que sinala o colexiado, falta sobre Nacho do propio Hugo. Tinalla preparado para o saque, e ubicando xa a situación dos seus compañeros. Aí vai o envío, o balón a frontal, Guti que metía a cabeza, queda suelto para a chegada de Manuti, baixou co peito, empurraron a Manuti e hai falta. Uns metros por diante
da área do Club Deportivo Estradense. Hugo, precioso control, intenta marcharse, busca a incorporación agora de Marcos, está moi tapado, intenta irse en velocidade, tapa Tinalla, intenta deixar que o balón saia fora, pero agora sae a defensa e ademais atención a xogada porque primeiro falta e en principio nada máis, que podía incluso porque se pedía de na bancada o colexiado sinalar algo máis como era un cartón sobre o xogador do Club Deportivo Estradense. Non foi así e a falta favorable a Portonovo. Solla se ha preparado para o saque. Aí vai o guardameta local, a patada ao centro, Guti que salta, o balón dividido, meteu o pé a Moedo, vai saltar de novo Guti, empúrano, non hai falta, baixou Manuti, deixou agora para Moedo, este buscaba a Julián, anticipou agora ben o central de Portonovo, Turo que volvía a meter, Comesaña se metía o pé, o balón como ven vai de lado a lado a toda velocidade, apenas a margen en tempo para que os xogadores poidan controlar e buscar situacións ou pases máis precisos. E o último en tocar foi a Moedo, que agora caeu, estáse doendo no chao, por lo que entende un golpe o central do Club Deportivo Estradense. Pídeselle as asistencias que saian para atender a Moedo nesa xogada na que o central metía a cabeza. Me dá a impresión de que foi empurrado e que logo pisou mal ou algo a hora de volver a pisar césped o bo central do Club Deportivo Estradense, que marcha renqueante do campo e doéndose da súa perna dereita. Vimos ver si esto... Bueno, pues aproveitou o adestrador local para facer un cambio. Turo, o autor do único gol que ata o momento está no marcador, abandona o terreo de xogo e entra Diego Cebreiro na súa sustitución. Cando xa se reanudaba o partido e xustamente quedan 15 para o remate e lógicamente o que desconte o colexiado. Atención a incursión, o balón dentro, pero sen maiores consecuencias. Agora xa rápido Makelele, intenta chegar a él Julián, era moi difícil, prolongou a defensa local, intenta salvar o córner e consigue finalmente agora Portonovo. O balón de novo a zona do Club Deportivo Estradense, corta Guti. Hugo que está pelexando, caeu tamén Pepe Rico, finalmente peiteado. Hugo que se vai, sigue buscando o un contra un, chegou para axudar dende atrás a defensa e volve a sacar rápido Hugo para peiteado. Nando está pedindo, recibe Nando, busca xogar con Hugo, ahora non foi quen de irse Hugo. O último en tocar foi César e o balón directamente a saque de esquina favorable ao Club Deportivo Estradense. De novo Marcos para o saque. Aí vai o saque, o envío hacia o segundo, metía ou intentaba meter a cabeza Julián, o balón aínda suelto dentro de área, Guti non chegou. Hugo que intenta baixarnos en medio da área, ahora perdeu e pode montar o contraataque. O equipo local chegou peiteado moi ben na axuda defensiva, para el volve o coiro despois de que Marcos yo pasase un contra un dentro de área de peiteado, o balón que corta ben Tinalla e saca directamente a lateral do campo e de novo lateral para o Club Deportivo Estradense. Marcos que xa deixa, posto que dende atrás ben peiteado para facer o saque. Vicente que está cerca, tamén Pepe Rico, o propio Marcos, pero ningún home solto, busca finalmente a Julián. Este xogou con Vicente, intenta irse a baixe Vicente dun primeiro home,
e xa non do segundo será saque de portería para Portonovo. Solla, o home que volverá a poñer o balón en coiro. Minuto 33 de segunda metade. O partido está incerto cando o colexiado se dirixe á zona de portería co cartón a man para enseñarlle cartón amarelo a Solla por tardar en facer o saque. Cartón amarelo para o gardameta do Portonovo, que amosa o colexiado do partido justamente, como lle decía, no minuto 33. Aí vai Solla, o balón hacia o centro, meteu a cabeza a Moedo, intenta chegar Hugo, sacou a defensa local, corre tentando de tapar agora a Moedo, a incursión, atención que hai perigo do equipo local, e o resbalón que tivo precisamente Ero favoreceu, e de que maneira, as aspiracións defensivas do Club Deportivo Estradense. Chegaba Ero con moitísima capacidade para poder sacar algo positivo na xogada anterior. De novo saque de banda. O balón hacia arriba, Ero que non chega, leva, sacou unha ben o Club Deportivo Estradense. Manuti, móvese no outro lado Hugo, opta por deixar a xogada de primeira. Agora de novo Hugo, que se fixo un pequeno lío no medio de dous homes, sacou o coiro ben a defensa de Portonovo, parou moito, ao meu entender, Hugo o ataque do Estradense, e ademais non tivo precisión a hora de saírse no seu recorte, nos seus regates, por parte de un home acostumbrado precisamente a meterlle velocidade ao equipo. Bueno, por marcha Tinalla, entrará na súa sustitución Alfonso. Pois non é Tinalla o home que abandonas, non que viña a banda, pero Tinalla é ese home que agora saluda precisamente o xogador que se sustituye. Me dá a impresión que é César. E continúa pois efectivamente César, el que estaba pendiente tamén da megafonía, que se fixo outro pequeno lío, e iso que ele conoce perfectamente os xogadores de Portonovo. Eu non tivera tempo de ver o dorsal, pero pola súa fisonomía parecíame César. Ao principio viña Tinalla hacia a zona de cambios, pero solamente a beber auga, e posteriormente César, que si abandonaba o terreno de xogo. Bueno, pois ese cambio no minuto 36, de novo tamén para fixar cronómetro, e lóxicamente, a pesar de que o partido continúa con un resultado curto no marcador, é dicir, o Club Deportivo Estradense de marcar un gol empataría o encontro, pero tamén é verdad que continúa moi aberto en canto as posibilidades que den o propio Portonovo de aumentar a súa ventaxe, e é que hai que lembrar que chegaron xa dúas veces con perigo a zona de Makelele. Peiteado Vicente, peiteado de novo no medio, pide Pepe Rico, fai o propio Amoedo, que recibe abrindo hacia o outro lado, totalmente hacia Diego Castro. Fafú, atrás, Amoedo. Aí non houve precisión no envío de Amoedo, intentou aproveitarse Hugo, chegou Pepe Rico, buscaba agora a Fafú, pero cortou ben a defensa, e de novo saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Diego Castro, que xa saca Hugo entre dous homes, chegou para axudar Manuti, saleu co balón ben agora o Portonovo, e falta de novo favorable ao equipo de Portonovo.
equipo local, lógicamente, que sabe que está gañando. Makelele que sae cos puños, Guti que corta agora, non ten presa, pero ao mesmo tempo tampouco quere descoidarse. Manuti colleu correndo a Hugo, agora continúa a xogada, o balón interior, tapando ou intentando tapar ben agora a defensa local. Fafú que se dá a volta, e o balón que sae fora en saque lateral para Portonovo. Enfadábanse algúns homes do Estradense, pedían cambio de orientación total, buscando o lado dereito. Insistía no ataque pola banda zurda ao Club Deportivo Estradense, e aí estaba moi tapado o hueco. Amoedo con calidade, baixando. Pepe Rico buscou no centro a Julián, marchouse ben Julián, atención para Hugo, intenta chegar Hugo, pero vaiselle a sair o coiro, ainda que o propio Hugo foi o último en tocar para que non saíse de portería. Foi xo lateral. Presiona no saque de lateral xa o Club Deportivo Estradense. Amoedo, Guti a dereita, ten apeiteado, recibe o lateral. Hugo, perdón, Vicente, non Hugo. Marcos, de novo Vicente, buscaba sin precisión a Julián, e peiteado que saca. Marcos, vai a colgar. O balón que intentou meter dentro, cortou a defensa. De novo Marcos, Pepe Rico dase a volta, xira hacia Amoedo. Fafú pide, intenta desmarcarse xa Fafú na banda zurda, cortou a defensa e sae xa o contraataque. Atención que hai perigo, corre Manuti, chegou para tapar ben o medio campo do Club Deportivo Estradense. Estaba moi adiantado Amoedo e lógicamente fíxolle a cobertura, saeu defendendo moi ben Manuti na xogada. E novo lateral para Portonovo, cando entramos xa en 5 últimos minutos, minuto 40 de segunda metade. 5 é o que desconte, sempre decimos lógicamente o colexiado. Makelele pegando longuísimo. De novo recupera no medio campo Portonovo. Atención agora, metía o pé por 2 veces Pablo, sacou finalmente Guti. Vicente que vai intentar chegar, saltou Vicente e hai falta sobre Vicente, falta de Nacho, que ademais vai a recibir un cartón amarelo por protestarlle o colexiado. Aí está o cartón amarelo para Nacho, non pola falta, senón pola protesta. Unha vez que fixo a falta e despois de sinalala o colexiado, Nacho díxelle algo, protestoulle o árbitro e este amosoulle o cartón amarelo. Dieguez Novoa, o colexiado do partido, marcando xa a zona de saque, e de novo Marcos disposto a meter o balón dentro de área para o Club Deportivo Estradense. Aí vai o envío, quedouse curto na frontal, pegou o Mesaña, fai o propio agora Tinalla. Marcos que volve a meter a cabeza, Manuti que salta, cae Manuti e hai falta. Falta sobre Manuti, a falta de Nacho, e dende esa zona de novo o envío, moi probable a portería de Solla. Minuto 42 exactamente de segunda metade. A pantalla de 3 homes que colocou Solla, a barreira, está buscando a opción de disparo Marcos. Aí vai o balón hacia o segundo, sacou a defensa, pegoulle como lle viña de atrás agora Fafú, pero marchouselle á dereita de Solla o balón. Cando xa se pide tempo dende a bancada e faltan 3 minutos, pero é que lógico que os aficionados estén intranquilos polo resultado, e é que o 1-0 non deixa de ser permanentemente unha espada de Damocles encima dos xogadores locais.
Hugo. A entrada foi xa banda, sacou rápido xa o Club Deportivo Estradense. Amoedo meteu o balón dentro, prolonga Pepe Rico, recupera de novo Portonovo, a patada de César arriba, a zona de Guti, baixou Guti, quedouse, atención, o balón suelto, pode haber perigo para Turu, meteu agora hacia o outro lado, tapa Amoedo e será córner. A xogada en principio non tiña demasiados problemas de Guti, pero quedouse o balón no intento a pés do xogador de Portonovo e complicou a vida aos seus compañeiros a hora de defender a xogada. Cando de novo Tinalla vai para o saque lateral e probablemente de novo o envío directo á portería de Makelele. Minuto 44, sacou un curto, volve para el Locoiro, meteu agora dentro, cortou Marcos e agora o propio Tinalla estorbou na saída, facendo falta do balón para o Club Deportivo Estradense. Pepe Rico abrindo sobre Hugo, marchouse Hugo, ven de primeira, de novo tapado por Comesaña, le va agora a agarrar Tinalla, continúa o Portonovo sacando o Coiro, volve para Hugo. O cambio total de Hugo, buscaba a Vicente, non chegou, de novo Manuti, Julián, cortou a defensa, e de novo o balón directamente a saque lateral para o Club Deportivo Estradense. A patada a seguir de Tinalla, agora convertido, na anterior xogada ao menos, en central. Julián, que pode intentar dar a volta. Buscou o centro e Solla que chapa o Coiro para Portonovo en tempo cumplido xa. A partir de agora o que desconte o colexiado, posto que levamos exactamente 10 segundos xa por encima dos 45. Intenta chegar Hugo, a patada a seguir de Amoedo, baixa para Fafú, a presión sobre o lateral. O último en tocar foi precisamente era por parte de Portonovo, será lateral favorable ao Club Deportivo Estradense. Pepe Rico que devolve, Fafú que se saca o Coiro de encima, cortou agora Comesaña e de novo lateral, máis metros en ataque para o Estradense, sacou rápido Manuti que intenta darse a volta, o centro de Hugo e unha vez máis Tinalla que saca o balón ao lateral. Será saque lateral favorable ao Club Deportivo Estradense. Fafú preparado para o saque, defende todo Portonovo, ataca todo o Estradense, aí vai o envío, a cabeza de Comesaña, o balón que queda suelto, non foi quen de chegar a Amoedo. Pepe Rico que apelexou e será lateral de novo para o Club Deportivo Estradense. Fafú metendo sobre a zona de Manuti, tamén sobre a zona de Hugo, finalmente na pelexa saca a defensa de Portonovo, Guti que cede para o seu guardameta, caeu Amoedo, caeu tamén un xogador de Portonovo e cartón amarelo precisamente para o xogador local por esa entrada sobre Amoedo. Concretamente era unha entrada, eu creo que a destempo, de Diego Cebreiro, o home que recibe o cartón amarelo. Minuto 47, 2 por tanto, por encima xa do tempo. Cortou Comesaña, balón suelto, intenta chegar Hugo, penexa o dianteiro do Estradense, marchouse ben de un taconazo e será, vamos a ver que, pois en principio falta do propio Hugo, sinala o colexiado. Cando hai cambio que marca o colexiado de novo en Portonovo, e é que volve o adestrador local a tentar desfixar o cronómetro do propio árbitro, e tentando lóxicamente tamén de que se perda todo o tempo posible
nos cambios. Úbeda, concretamente, o home que entrara, márchase do terreo de xogo. Ese home que están vendo vostedes, Óscar Guimarães. A patada arriba, aguantou ahora Moedo, busca a Guti, abreu de novo para a zona de Fafú. A desesperada vai o Club Deportivo Estradense. Fafú en velocidade, cortou agora a defensa local e será lateral de novo para o Club Deportivo Estradense. No, vai ser falta. Entendeu o árbitro que a entrada sobre Fafú era perigosa e falta que pretende de novo buscar Marcos a portería. Atención a Marcos, pode ser o último cartucho do partido para o Club Deportivo Estradense, que sube absolutamente todo dentro de área de Portonovo. Aí vai o envío, sacou a defensa. Atención ao contraataque, posto que non hai porteiro. Corre o Portonovo, dentro de área vai a defender Pepe Rico. Recortou o balón que saca finalmente, vindo dende atrás para tentar de axudar Vicente. E é que, salvo o guardametas, non había ningún defensor, posto que todo o Club Deportivo Estradense subira ao ataque. E chegou Vicente para salvar o que xa sería o final do partido. O certo é que ata o último minuto todo é partido. E atención ao saque, porque vai dous homes ao lado do balón, van a intentar aguantar a pelota probablemente. Aí vai o saque, aguantou. O último en tocar foi precisamente un home local, sacou rapidamente agora hacia Pepe Rico, que ten preso o Estradense a moeda final. O final do partido, minuto 55, descontou o colexiado, perde o Club Deportivo Estradense diante de un Portonovo que sigue en alza e que xa se está poñendo como un ou dos candidatos tamén a pelexa por ese ascenso a terceira división. Un partido a cara de can para un Club Deportivo Estradense que chegaba a Portonovo tocado anímicamente, que se topou con un gol moi tempraneiro, que intentou ao longo do partido darlle a volta o guarismo do marcador, pero que finalmente perde os 3 puntos, repito, nun partido complicado aquí no campo de Baltar en Portonovo. Pola nosa parte, máis nada. Xa saben vostedes que se hoxe non poderon seguir o encontro ao completo na nosa televisión, a emisión analóxica ou a través de internet, mañá xa teñen a posibilidade de poder velo cando vostedes queiran dentro a nosa página web www.estradatelevision.com. Aí estará a partir de mañá xa o encontro para que vostedes poidan velo cando así o desexen. Por nosa parte, repito, máis nada, o agradecemento sempre para a Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada e para a Concellería de Deportes do Concello Estradense, os patrocinadores das transmisións deportivas de Estrada a Televisión este ano co Club Deportivo Estradense. Máis nada, saúdos e ata o próximo encontro.